Vamos a comenzar, ya estamos todos muy cansados, sabemos que ya el día va empezando un poco y por eso que decidimos reestructurar un poco o final da tarde, iba a ser mucho máis pesado, mas decidimos cortar algunhas coisas así desa para o seminario. Entón, vai ficar así máis, o que resta agora vai ser todo máis reflexivo, máis para aproximarnos a un tema de que ninguén fala, da morte, dos cuidados ao final da vida. É un tema que na facultade ninguén temos asignaturas, se fala? Mas na facultade é unha coisa que se fala un pouco máis e ao final os médicos estamos lidando continuamente con a morte, con pacientes que están en risco de morir e que están doentes e que están así que como profesionais temos unha obrigación de ter unha sensibilidade un pouco diferente, ¿no? Con outro tipo de profesiones con respecto a este tema. Então vamos a comenzar con unha dramatización, tá? E aí comenzamos a falar. Vou presentar o caso de unha muller, un home neste caso. É Maria. É Maria? É Maria, né? Ah, Maria. Sim? Tá, então é unha muller. Das duas. A señora María ten 85 anos e ela ten unha insuficiencia cardíaca. Ficou un mes internada por descompensación cardíaca, mas como non melloraba, foi colocada a posibilidade de súa transferencia para un hospital de cuidados paliativos. Mas tanto a paciente quanto a filha dela se recusan de ir a un hospital de cuidados paliativos. Então, vamos ver. Que é trabalha na praia, ele vem consultar de bermuda. Dona Maria, bom dia. Vamos entrar, Dona Maria? Uma cadeira para a senhora, senta aqui pertinho. Como é que a senhora está, Dona Maria? Tô indo, né? Tá indo, Dona Maria? Como é que estão as coisas? Tem certeza? Eu tô com câncer, né? Câncer, Dona Maria? Não. Não. Não tá com câncer não, Dona Maria. Por que a senhora tá com câncer? Não tem nada disso? Não tem câncer. Não tô melhorando nada. Não tá melhorando, Dona Maria? A senhora tá melhor agora, saiu da internação. Se a senhora tivesse algum tipo de câncer, a senhora gostaria de saber se está realmente com câncer? Gostaria que ele dissesse? Ah, é bem melhor saber. É melhor de saber. Olha, Dona Maria, eu vou dizer uma coisa bem direta para a senhora. A senhora não tem câncer. Tá? A senhora não está com câncer. O problema é que o seu coração ele já está bastante gasto. O seu coração ficou muito doente. Tá? E ele está bastante machucado, tá muito dodói. Eu noto que outras vezes eu voltava do hospital, ia para o hospital, voltava, quase, eu não me cansava, mas agora eu não consigo nem ir no banheiro, eu chego em casa aqui para falar, o senhor já cansa. Já está cansado, né? Eles precisam ficar me levando agora em casa, tudo na cadeira. Olha, Dona Maria, vou falar uma coisa para a senhora. No estágio que a doença está hoje no momento, se a senhora ficar no hospital, o tratamento vai ser o mesmo do que a senhora ficar em casa. A senhora tem o oxigênio, tem os comprimidos que a senhora tem para tomar para respiração e tudo mais o que a senhora precisa. Nessa situação, tem pessoas que, mesmo quando não está melhorando, preferem ficar em casa. E eu expliquei já para a senhora, a situação do seu coração, ela não vai melhorar muito mais. No seu caso, se a senhora não melhorar, a senhora gostaria de ficar em casa ou gostaria que a gente levasse a senhora para o hospital? Eu não quero ir no hospital, não. Eu prefiro morrer aqui mesmo. Eu prefiro morrer aqui mesmo. Dona Maria, a gente vai cuidar da senhora da mesma maneira que a gente cuida de todos os nossos pacientes. Da melhor maneira possível. Certo? Os talentos se revelando, hein?
bom, que vocês acharam da atuação? Foi Interpretação mais 10. do processo de formação, de como via o paciente, de como o médico, não sei, aí vocês que acharam da entrevista? Mudariam alguma coisa? Fariam alguma coisa diferente? Acham que foi todo correcto, que foi todo perfeito, que foi todo bem abordado? Acho que tiveram pontos muito bons, assim, de acalmar a paciente, explicar em que estágio ela está, dar as opções para ela escolher de casa, do hospital. Como que compartilharam, não? A informação. Mais alguma coisa? Por lá? Bom, não é fácil comunicar notícias más, ¿no? É bastante difícil, mas também nós temos que refletir por que é também tan difícil para nós mesmos como profesionais. Aquí eu intentei facer unha presentación así moito reflexiva, porque acho que para eso, ¿no? Para repensar sobre o noso mesmo proceso da vida e da morte. Entón, é unha frase da miña terra, do Quixote, de Miguel Cervantes, ¿no? Que fala: você colocará seus ollos en você mesmo, procurándose coñecer, pois ese é o máis difícil coñecimento imaginável. Ten unha profesional tamén española, eu pasei moito na bibliografía española porque foi na España ten moitos traballos de cuidados paliativos, de comunicación, no final, entón depois vou pasar para vocês, eu sei outras bibliografías, mas a que máis os foi esa. Que nós como ela fala que esta profesional que nós como profesionais temos unha obrigación moral de aprender e de treinar en estrategias de comunicación en todas as fases, mas a máis importante é probablemente esta, la que acontece no final da vida, ¿no? Que é aí cuanto máis temos que dar de nós mesmos, ¿no? Para o paciente. Mas é unha obrigación moral mesma, o sea, tanto como aprender anatomía, como aprender neumología, como aprender, é tamén unha obrigación aprender técnicas de comunicación porque é unha estrategia terapéutica por sí mesma. E a comunicación non é un fin en sí misma, ¿no? Sino que es un medio, es una ferramenta más que tenemos no día a día para trabajar. Es una oportunidad también que tenemos para crecer nos mismos, no solo como profesionales, sino también como personas, ¿no? Y eso nos va a hacer aprender a enfrentarnos también a otros momentos de nuestra vida que pueden tener que ver con el sufrimiento, con la muerte, ¿no? Tanto para nosotros como para un familiar. E, enfim, é isso que falei, é uma intervenção auténticamente terapêutica e que às vezes pode não ser beneficente ou ser maleficiente. É por isso que temos que controlar muito bem como vamos a dar essa informação, como, em que momento, temos que conhecer o paciente, não todo mundo quer conhecer o mesmo tipo de informação, tem pacientes que querem saber mais, tem pacientes que querem saber menos, a família também está aí tendo um papel muito importante, que são os cuidadores principais, não? Então, tem muitos factores que estão aí. Enfim, e para responder às necessidades dos pacientes moribundos, é isso, são necessárias habilidades de comunicação, porque não é suficiente con ter boas intenções. Todos podemos ser muito bons, querer acompañar o paciente, querer facer as coisas ben, mas às vezes isso não é suficiente. Temos que saber como comunicar, porque às vezes, y cuando uno participa de consultas de otras personas da para percibir, o cuando uno estuda activos de estrategias comunicativas, que muchas de sus profesionales no estamos muy acertados na maneira de comunicar as más noticias. E probablemente seja nosa mellor tecnología, ¿no? Além de todos os aparellos con que traballamos cada día, seja unha cosa que só depende de nós mesmos, ¿no? E de nos formar en ese asunto. E tamén é importante porque a maioría dos pacientes eles perciben a proximidade da morte. Os pacientes non son estúpidos, eles non son médicos, mas saben, eles senten, ten sentimentos e saben que momento está perto,
que momento está llegando, y si no falan de esas cosas é moito peor, porque van a llegar a ese final moito máis sosiños. Entón, unha cosa tamén moito importante, a veces existe como unha, depois vamos a falar de eso, mas existe como unha negación do proceso por parte do paciente, mas tamén a veces da familia, de non quero informar isto para ele, porque va a pasar moito mal, ele non va a soportar, non va a ser capaz, ele va a ficar moito máis triste, moito máis deprimido, mas e aí? Ele sabe que está mal. Ele sabe que está pasando mal, ele sabe que cada día está peor, que cada día precisa máis ayuda, que cada día pode ficar menos tempo sozinho. O paciente sabe o que está acontecendo. Pode non saber o nome, pode non saber que é un cáncer, pode non saber que é unha insuficiencia cardíaca terminal, mas sabe que alguma coisa está acontecendo. Entón, se non damos esa oportunidade para ele coñecer e ele falar do que ele está sintiendo, estamos fechando un montón de llanelas para ele e ele va a vivir, va a morir con moito máis sufrimento del que debería, ¿no? Entón, tamén é importante. Ten outro autor que fala que as características de unha relación de ayuda na consulta ten que incluir estas características, ¿no? Que temos que ser honestos, que temos que ser empáticos, en fin, todo que conlleva unha boa relación terapéutica, que temos que ter un respeito por paciente e temos que ser asertivos tamén. Eso é importante, temos que contar cosas tal como son. E tamén temos que traballar en un ambiente de cordialidade, de calidez. E existen moitos estudios e todos sabemos o que os pacientes esperan dos médicos. O sea, sabemos o que eles esperan de nós e eso está moito descrito na literatura, ¿no? Que queren os pacientes de nós? Eles queren que o médico se interese por sus ideas, por sus puntos de vista. Eles queren recibir unha información correcta, non queren recibir informaciones erradas, ni contradictorias, ni agora esto sí, mas eles queren cosas certas, ¿no? Eles queren un apoio emocional, queren unha conducta de escuta activa, de apoio emocional, queren poder expor súas expectativas, ¿tá? E tamén queren falar das súas preocupacións, dos medos que ten. Eles queren ter maior participación na consulta no momento de tomar decisións, como agora. O sea, en este caso, al final, os dois aceptaron ficar en casa, mas ten veces que o paciente prefere morir en casa, prefere ficar os últimos meses en casa, mas a familia non quere, porque non se senten na vontade de facer os cuidados ben, porque ten medo de paciente de morir en casa, por un montón de motivos que non entra tan ben a nós xulgar. Aí cada persoa ten súas propias súas propias razóns, ¿no? E temos que estar aí, compartillando decisões e apoiando. Nosa misión non é impor, é estar aí. E tamén queren que o médico faça educación para a saúde e queren a confianza no médico. Entón, al final, o médico ten que ser unha super persoa que ten que facer moitas cousas. Non só ten que ser bom en coñecimentos científicos, sino tamén en habilidades relacionais. En un congreso que tiveron en Barcelona de principales asociaciones de pacientes que estaban en situación de familiares, de pacientes que estaban en situaciones terminales, eles al final hicieron relatorios de os puntos máis importantes que eles reclamaban, ¿no? de unha consulta e de un médico, ¿no? E era un pouco eso, ¿no? E de todos os puntos máis importantes tiñan que ver con comunicación, de como comunicamos nós con eles. E eles queren eso, información de calidade, decisiones que se concentrasen nos pacientes, respeto a autonomía do paciente de decidir, a confianza outra vez e entrenamento, esa mesma coisa. Ten moitas metodologías de relación de médico-paciente, mas pues ya escutaron moito falar da relación centrada no paciente, a medicina de familia se centra moito en eso, ¿no? En la relación médico-paciente centrada na persoa, centrada no paciente. E é por eso, porque analiza, non solo analiza a perspectiva biologicista da doença, sino que aborda moito máis, ¿no? Un componente social, un componente emocional, un componente psíquico, e tamén eso é máis desgastante para o profesional, claro, porque implica o profesional e ás veces tamén emocionalmente. Entón, moito desgastante traballar con enfermos terminais, con
enfermos que están no final da vida, é moito desgastante para os profesionais. Por eso os profesionais temos que estar preparados se queremos facer un bon traballo, porque desgasta moito. E que aporta a relación médica centrada na persoa? Que aporta a la relación de comunicación? Aporta maior cualidade de información, mellor comprensión do mensaxe que ofrecemos, maior satisfacción do paciente, maior adhesión terapéutica, mellor utilización dos recursos, en fin, moitas cousas que ya nas outras aulas de comunicación fuimos falando que eran importantes. Mas en este caso principal dos pacientes terminais, o máis importante da relación é que é terapéutica porque disminuye a intensidade dos síntomas. Os pacientes fican máis tranquilos, sienten menos dor. Claro que tamén vamos a tratar esa dor e vamos a acreditar en esa dor. Depois, outro día vamos a falar de eso. Mas el pegar a mano do paciente, sentarnos ao seu lado, falar, como se ten medo, temos que falar da morte con eles, non ten como non falar. Mellora a percepción de apoio emocional por parte deles e mellora o malestar emocional nas persoas que están con cáncer. A situación vital deles non va a mudar, mas o estado emocional va a mudar moito e iso va a facer moita diferencia. E iso, o secreto de atender a un paciente é atender ese paciente, está? E iso en todos os momentos, non podemos esquecer de iso. Outro autor español que ten moitas cousas sobre comunicación, que aquí ya que falo moito tamén del Borrell, que fala que para tener unha comunicación efectiva con o paciente terminal, os médicos de familia temos que tener un currículum básico en técnicas de comunicación para dar máis noticias, para informar sobre a situación. Temos que tener unha capacidade de llevar un diálogo, como foi aquí representado. Temos que falar do testamento vital, que o paciente va a querer que se pasa nos últimos días. Ás veces ele va a llegar un momento que non ten condiciones de decidir si quer un procedimento, si quer outro. Isto tamén ten que ser falado con os pacientes con moito tempo antes, ¿no? Porque a veces a familia va a estar aí presionando, ¿no? Mas você non va a facer nada máis e non va a poner unha vía subcutánea para ir, non va a poner hidratación endovenosa, non, mas aí eu já falei con o paciente que vamos as decisiones que van a ser tomadas no final. Iso tamén é importante. Habilidades laborales da familia é super importante. O papel da familia con estos pacientes é super importante. Preparar ao paciente e tamén á familia para os momentos de maior sufrimento, para os momentos finais, que ás veces son meses, ás veces son semanas, ás veces son días, ás veces son horas, depende. E tamén cuidar a familia depois da pérdida, eso va a falar máis depois Mike. En fin, esto es a estructura de sempre para en cualquier relación comunicativa, non ten moito máis. Entón, un pouco para repetir, mas acho que é moito importante. O que mellora con unha boa comunicación? O control dos síntomas mellora. Tamén ayuda ao paciente a adaptación da súa nova realidade, de como enfrentarse a esa nova enfermedade, a esa progresión da enfermedade e a proximidade con a morte. Quase ninguén pensa na morte, e é unha parte máis da vida. O sea, todos vamos a morir. Aquí non va a ficar ninguén. Entón, máis até que non llega un momento así puntual de un familiar ou do propio paciente que está máis perto, ninguén ten esas reflexiones de como va a viver ese momento ou esos momentos, ¿no? Tanto con él como con o resto das persoas que forman parte de situación. E se nós comunicamos ben todo isto á familia, a familia tamén se adapta moito mellor e eles tamén fican moito máis tranquilos, aceitan cosas que probablemente se non temos capacidade de falar ben con eles non aceitarían. Depende moito do modo de que nós falemos con eles de unha maneira ou de outra, que eles van a aceitar determinadas cosas para facer un domicilio ou non. E tamén depende moito de como eles van a viver depois o luto. O sea que implican moitas cousas. ¿Cuáles serían nuestros objetivos na comunicación con os pacientes en este aspecto, ¿no? O sea, que o paciente coñeza a naturaleza de si falo moito rápido, pues es me paran. Non sei, si foi moito rápido. Que o paciente coñeza a natureza de súa doença, que ele sepa o que está acontecendo. Ten algunos que van a querer máis detalles, outros que van a pedir, no, doctor, eu non quero saber máis. Eu sei que ya estou doente, mas eu non quero... Tamén temos que respetar. E tamén temos que falar a probable evolución, las probables alternativas. A comunicación, como depois vamos a ver, é un proceso moito dinámico, porque cando uno comeza a dar unha má noticia, non é a primeira só, ven depois moitas máis. Entón, é un proceso. Que o paciente se sinta amparado por súas propias emoções, que non se sienta sozinho, que
que exista tamén que exista un espacio para ter unha esperanza realista do que pode acontecer, non? O sea, tamén non temos que dar falsas esperanzas, mas tamén non temos que poner o paciente no peor. Vamos a caminar juntos, non? Eso sería a idea. Facer un plan de acompañamento tanto con ele como con a familia, ¿no? E garantir que ele non va a ficar sozinho, que nós vamos a estar con ele, vamos a acompañar durante todo o proceso. Entón, que sería unha mala noticia? ¿No? Sería aquela noticia que va a modificar, ¿no?, de unha maneira radical e negativamente a idea que o doente, a persoa, ten de seu futuro, porque aí a vida va a mudar, va a ter un prazo. Os médicos, eu acho que na estrategia de comunicación non é bom dar prazos, você ten 6 meses de vida, eso é moito ruim cando os médicos facen eso. E doutor, quanto tempo resta para os familiares tamén? E ten médicos que falan así, eu ya vi, no, 3 meses. No, gente, non sabemos. O futuro é incerto. Claro que temos que ser realistas, non podemos perder a perspectiva da realidade. E de que en unha situación que para o doente mudou, ele ya non ten unha expectativa de vida de 80 anos. Pode que sea de 1 ano, ou de 6 meses, ou de 2. Mas vamos a acompañar, esa é a idea principal, non es vamos a poner un prazo en unha meta. E dar unha noticia é un proceso. Claro que es un proceso porque la situación va mudando continuamente. En un primer momento probablemente tenemos que comunicar. Llegó a analítica, llegó a prueba, esto no está bien. Después probablemente vamos a hacer un tratamiento. Después vamos a tener que trabajar con los efectos colaterales del tratamiento. También va a ser muy ruim. Probablemente después el tratamiento no sea efectivo y ahí tenemos otra mala noticia y tenemos que retornar o tema otra vez y hablar de este asunto y al final no tenemos más estrategias terapéuticas y llega ao final de verdade. Entón, é un proceso totalmente dinámico e ás veces en moito pouco tempo. Entón, dentro desta información como proceso, que cosas así son importantes? Claro que primeiro temos que dominar a estrategia comunicativa en un todo, en cualquier situación do día a día, ¿no? Mas hai cosas aquí que son puntuales, ¿no? Primeiro, cuando ya sabemos que vamos a dar una mala noticia para un paciente, tenemos que preparar la entrevista o entorno, en qué lugar, va a ser un domicilio, va a ser un consultorio, en qué momento, depende de cómo esté paciente, cuál es el mejor momento, cuando él fique menos cansado, cuando él fique con menos fome, cuando él fique con menos dispnea. O sea, tenemos que buscar también el mejor momento para el paciente. Si yo prefiero que él esté acompañado, o si él también, los médicos de familia tenemos ventajas, porque coñecemos os pacientes, ya coñecemos eles de antes. Entón, aí sabemos si ele vai querer saber a noticia de sozinhos, si é mellor que non, é unha persoa complicada e mellor ficar con alguén porque va a pasar moito mal. Entón, son moitas cousas que temos que abordar en ese momento. Como eu vou comunicar iso para ele, ¿no? O que ele sabe, ella estive no oncologista, o que el oncologista contou para ele, e aí ás veces temos sorpresas, porque eles falan, non, o oncologista non me contou nada, eu non sei que teño, eu non sei, você ve o escáner, o TAC, e você ve a masa pulmonar, un estadio 4, e non sei, como que ele non contou nada. Entón, ás veces non sabemos se non contou, ou ele dice que non contou. Que tamén, ou ele sabe, mas non quere asumir o que sabe. Aí, todo eso é un proceso, non? Temos que preguntar para ele como foi con a consulta con o oncologista, o que você sabe até agora, o que você quer saber, tamén é super importante. Temos que falar con ele que você acha de súa enfermedade, que você acha do tratamento, si você acha que está mellor, si você acha que está peor, todas esas cosas. Sempre ten que ser preguntas abertas, porque non podemos dar preguntas pesadas porque si non vamos a obter ninguna información e non podemos presupor as necesidades do paciente. Temos que pesquisar as necesidades do paciente, senón non vamos a conseguir paliar, ni acompañar, ni conseguir tratar ninguna, non vamos a conseguir acompañar seu sufrimento. É importante compartir a información, como ya falamos, non? Que você acha de unha nova radioterapia, ou e se ya non temos máis chance de facer radioterapia ou de quimioterapia, aí que podemos facer, non? E facilitar as emoções. Muitas veces eles non queren falar na primeira consulta, ni na segunda, mas vai chegar un momento que eles van a querer. E ás veces eles, tamén moitos estudos foron feitos
demostraron que o paciente quasi sempre quere falar da morte no final, mas ás veces esperan que o médico dé o primer paso e que sea o médico el que fale primeiro e aí para darte para que ele ya va a falar depois. Entón temos que falar como você se sente, o que le preocupa, o sinto que você hoje está diferente, está máis cansada, o sea, a ver, se preguntou para a señora María, se preguntou, ou ela falou que estaba máis cansada, que non conseguía llegar ao bañeiro, entón esas cosas temos que preguntar tamén. E acompañar sempre o que você acha que sería mellor para você agora, en que podemos ayudar mellor a você, que você acha que podemos facer por você, ou por súa familia, ou se ela quer que falemos con alguén, ás veces eles non se senten a vontade de falar con outros familiares, entón, máis é un pouco por aí, non? E ás veces, se non sabemos que dizer, é mellor callar e ficar en silencio. En estos casos tamén o silencio é terapéutico e ás veces é moito necesario con estos pacientes ficar en silencio, a veces unha mirada con eles visto. Eu teña, non quería traer ese exemplo, mas eu terminé de traballar na España en febreiro e unha de mis últimas pacientes murió, era unha muller de unos 50 anos, máis ou menos, já tenía un cáncer de pulmón. Durante todo o proceso estuve como un año e pouco. E aí foi unha historia ben complexa porque o marido cuidaba moito ben ela, acompañaba ela, mas percibía como que non eran moito realistas porque o pronóstico era moito ruim, ela tiña un estadio 4 desde o inicio, ela comezou a recibir moitas ciclos de quimioterapia, de radioterapia, mas non melloraba, o pronóstico era moito ruim, moito ruim. E na consultorio ele viña sempre sozinho, o marido. E mas o oncologista falou que o escáner está moito ruim e viña super angustiado. Eu falaba, mas Antonio, o escáner está ruim, vamos ver se ela mellora con a quimioterapia agora, mas temos que ser realistas, temos que ser conscientes de que Elvira está no final da súa vida. Você ten que saber como falar todo, mas ele non aceitaba de ningún jeito. E ela a mí nunca me falaba directamente, cando eu iba moito ao seu domicilio a visitar ela porque ela estaba moito fraca. Mas ela nunca falaba directamente da morte, ni ele tamén non. E na última semana ya, eles seguían convencidos de que se podían facer máis cosas. E ela estaba muriendo, non se podían facer máis cosas. Tamén tiene un equipo de cuidados paliativos que iba a domicilio, iban eles, iba eu, íbamos todos. E aí o marido, unha sexta-feira, como as 3 da tarde, no domicilio, e ela estaba moito mal, eu pensaba que ese final de semana ela ya iba a morir. E aí o marido falaba, non, mas eu falo con Elvira, non, tranquila, que na segunda-feira vamos a ir a un oncologista e a que sí? Eu acho que outro ciclo de quimioterapia eles van a poder dar, mas todo así moito, que nada realista. E ela olhaba para mí. O sea, foi unha mirada tan penetrante, ela sabía que estaba muriendo. O sea, eu non tive que dizer nada para ela. E aí, eu peguei ela de la mano, ela... E, en fin, ela ficou tranquila e falei, bom, Elvira, vamos ver, mas tamén non falei moito. E aí o marido ficou super chateado comigo. Me ligou na consulta depois, eu non quero que você volte a casa. Eu fiquei así, mas por qué? Porque Elvira pasou o final de semana moito mal, ela ficou... Eu falei, mas, en fin, eu non fiz tamén, non fez nada. Ela sabe o que está acontecendo e... Entón eu respetei, non foi máis. Na semana seguinte a paciente murió. Eu fui a avisar, fui a domicilio, certifiquei a morte. Depois ele me pediu perdón, mas en fin, ele non aceitaba que ela ia morir. Mas ela sabía que estaba muriendo. E a mirada dela, para mí aquel día foi a mellor comunicación que eu tive con ela durante todo ese tempo. E non falei nada da morte con ela porque eles non quixeron. Mas ese día, acho que con esa mirada falamos todo. E, en fin, para dar máis noticias temos que dar mensaxes sinxelas, sin palabras, con alto conteúdo emocional. Temos que ser neutros. Non podemos falar, ai, pobre, você ten un cáncer, ai, non. Temos que ser neutros, tá? Porque senón tamén non podemos transmitir esa compasión, non. Temos que dar a oportunidade de preguntar aos pacientes, que eles pregunten, e para eso temos que facer silencios e temos que callar e deixar que eles falen. O que falei, non temos que establecer prazos, temos que ser moito delicados e non dizer nada que non seja verdade, porque aí estamos gerando falsas esperanzas e iso é moito ruim, tá?
Ten unha serie de fases de adaptación, ¿no? De tanto o paciente como para nós, de actitude profesional. Pues, na primeira fase, o paciente fica como un xoque, e temos que ser máis empáticos. Ten moitas fases, ¿no? De ira, de excitación, de depresión, mas, en fin, temos que acompañar, analizar as causas, porque o paciente aquí fica máis irritable, e agora quere negociar e por que está facendo estas negociaciones. Depois, cando falemos das fases da morte, acho que é todo un proceso. Eles tamén ten culpa, senten moita culpa ás veces, ¿no? Isto depois va a ser explicado mellor. E aí temos que usar as ferramentas que na aula da DEL son de Marcos e tamén participen na sala de comunicación. Temos que usar esas ferramentas, non son ferramentas novas ni diferentes, son as de sempre, ¿no? A comunicación verbal, poucos conceitos cada vez, non usar a vía telefónica para comunicar máis noticias. Aquí, vocês non usan moito con os pacientes, mas lá usábamos moito para facer ás veces consultas telefónicas, o paciente ligaba, non sei que, non usar, é moito ruim dar unha mala noticia por teléfono. Ten que ser con o paciente, frente a frente, e falar e acompañar, e ás veces abrazar, e non pasa nada para abrazar un paciente, ás veces tamén é terapéutico, ou a un familiar. Temos que tener eso, como proximidade física, olhar, temos que olhar de unha voz tranquila, ser empáticos, comprendo que você esteja vaqueado con isto, temos que comprender, claro, non podemos, mas dentro dunha linguaxe neutra, ter a escuta activa, ser asertivo, xa falei, non interrumpir o paciente, ¿no? E o tema do silencio que xa falei. Entón, revisando así os estilos de comunicativos que usaban algunos profesionais, existen como estos grandes estilos, ¿no? O máis telegráfico, ¿no? Que é un estilo máis técnico, comunican o resultado da proba e acabou, non vai entrar moito máis, ¿no? O estilo máis empático, máis realista, máis dramático, ¿no? máis estadístico, ¿no? Os dados estadísticos son como son e si o máis probable é que as coisas se volvan negativamente, e isto é o que é, entón, non podemos ser tan fechados, ¿no? Temos que deixar un espacio para que as cousas vayan acontecendo, ¿no? Ou ser máis optimistas, ¿no? Tamén algunas coisas foron ben para outros pacientes, porque non para você poden ser diferentes, ¿no? Mas este autor breve falar de outra maneira, ¿no? Primeiro vamos a falar con o paciente das medidas de orden diagnóstico terapéutico, ¿no? Principalmente as terapéuticas. Depois vamos a falar do pronóstico e por último do diagnóstico máis certo, ¿no? Un pouco para o máis suave e depois llegar ao final, que é como o máis impactante, ¿no? E o ritmo da información sempre estipula o paciente. Non vamos a marcar iso que vamos a falar en cada consulta, porque ten pacientes que precisan que demos toda a información ao inicio e ten pacientes que non, que preferen ir pouco aos poucos, ¿no? O sea, cada día ir coñecendo algo novo da situación e da doença, ¿no? E aí temos que respeitar eso, ten que ser ele que marque o ritmo, non nós, tá? E outro criterio moi importante é a verdade soportável para o paciente, non para nós, para ele. E aí tamén temos ventaja, coñecemos o paciente, sabemos o que ele va ser capaz de tolerar, de soportar, de viver, ¿no? E isto era a conspiración do silencio que falábamos antes, ¿no? Temas familiares. Temas familiares temos que ser moito comprensivos con eles. Eles son os cuidadores principais, ás veces só ten un cuidador principal, outras veces ten varios, mas na maioría das veces só ten un. E temos que cuidar moito ben, a maioría das veces a muller, ou unha filla, un fillo, geralmente é máis sexo femenino. Mas temos que cuidar moito dele, porque ele pode ter unha actitude ou outra, mas esa persoa que estás 24 horas con ese paciente. Entón, os acordos e os planos que facemos con esa persoa van a conseguir que nosa relación tamén con o paciente sea mellor, que a aderencia terapéutica tamén sea mellor, ¿no? Entón, é moi importante. Ás veces, cando eles piden para nós non falar determinadas coisas, temos que sentar con o familiar e analizar por qué. Porque você non quer que seu pai sepa que ten un cáncer ou que su enfisema ya non vai máis e que faltan poucos meses. E aí descubrir, ¿no? Porque existen unos límites éticos, o paciente ten que coñecer o que está acontecendo con ele, ¿no? E aí temos que avaliar. E temos que analizar con o familiar o costo emocional que ten para ele ocultar a información para o paciente. Se ya é unha carga emocional moito grande
que o cuidador este acompañando a doença directamente, si non deixamos, o sea, si esa persoa ainda está escondendo a gravedade da enfermedade da doença, esa persoa ten un doble costo emocional, está moito máis sobrecargada, está todo el tempo ocultando, todo el tempo mintendo, todo el mundo falando cosas que non ten sentido. Entón, aí tamén temos que explicar a sobrecarga emocional que pode levar para ele ocultar. Y tenemos que proponer acuerdos y ofrecerlos nós como mediadores, ¿no? Que somos nós que vamos a comunicar, non ten que ser esa persoa que va cuidadora que va a estar comunicando os empeoramentos, as todo aí. Mas temos que cuidar moito as relacións con os familiares, con os principais cuidadores. Y aí eso que lo que falamos cando falamos de apoio emocional é eso, é del establecimiento de unha relación terapéutica, ¿no? Na cual o paciente se siente comprendido, se siente acompañado, se siente ayudado, ¿no? Siente que estamos respetando súas ideas, súa cultura, muito importante tamén, súas necesidades, ¿no? Porque, y eso ten un impacto emocional, ¿no? El apoyo emocional para o profesional e para o paciente ten un impacto, ¿no? Porque non temos que aceitar ese impacto. O sea, como falei ao principio, atender pacientes terminais é moito desgastante. Pues non, mas tamén é desgastante atender poliqueixosos. Non, isto é moito máis desgastante porque ten un costo emocional moito alto. Entran en xogo moitas emocións, moitas. Temos que conseguir que o paciente se identifique con súas propias emocións, ayudar a que canalice súas propias emocións, ¿no? Que ayudarle a adaptar a novas estrategias adaptativas para a súa propia vida, porque a súa vida está mudando. Hoy eu non posso caminar, mañana non vou poder comer, vou precisar de alguén que me ayude para comer, entón é moito complicado. E a veces son persoas novas, non son pacientes de 80 anos, entón é moito complicado cando você va perdendo cada vez máis capacidades de asumir todas esas coisas. Temos que colaborar en ese proceso. Y aí este autor, esto eu vou ler porque acho que é importante, ¿no? Debemos preparar cuidadosamente nosas mentes a partir do momento en que nós tornamos estudantes de medicina. Se o lector acredita que pode facelo somente lendo libros como o noso, como Manual Oxford de Especialidades Clínicas, está errado. Tamén debe ler romances, cultivar seus amigos, aproveitar cualquier oportunidade para viajar. Debe sobre todo se interesar e ser curioso, porque somente así poderá obter algo con un incalculable valor terapéutico, una personalidade rica e sella de compaixón. O sea, este proceso faz crecer moito a nós como profesionais, mas moito máis como persoas. E depois de todo o que falamos, ¿no? Temos que fechar as entrevistas cada vez que estamos con un paciente, ¿no? Temos que resumir, comprobar o que ele comprendeu do que falamos ese día, ¿no? Si ele ficou con alguna dúbida, e facer nós nosas propias preguntas tamén, ¿no? O que debo esperar que agora aconteza con ese paciente, como saberéis se fez ben, se fez mal, ¿no? Que teño que facer depois, ¿no? E aí entra toda esta historia, entra a parte do sufrimento, ¿no? Que aí é recomendável que todos nós como profesionais pensemos en noso sufrimento, ¿no? Porque cuando muchas veces muchos profesionales no consiguen lidar con este tipo de pacientes porque ellos mismos no consiguen lidar con el sufrimiento para ellos mismos, ni para un familiar, ni para un amigo. Entonces es importante o que implican estos pacientes para nós, ¿no? Con nuestras pérdidas, con nuestros desapegos materiales, con nuestro sufrimiento propio, ¿no? Y es muy importante que repensemos eso, ¿no? Que llevemos esta reflexión para casa. ¿No? Porque é así, ¿no? Un pouco eso. Que emociones negativas provocan no esa morte? Alguna vez pensamos en este tema? Ou hoxe é a primeira vez que estamos pensando na morte? Como persoas, como profesionales, ¿no? Temos que autocoñecerlo, ¿no? E gerar competencias non só clínicas, a clínicas profesionais e persoais, ¿no? Para prevenir o desgaste profesional que todo este tipo de pacientes conlleva. Non, esta só fala de eso, da importancia de que o médico non se encontra só con unha doencia, sino con un paciente. A importancia de que temos que sentar, olhar ao paciente. Ás veces en estos momentos, no final da vida, non temos que traballar con un paciente como tal paciente, sino como persoa que está sufrindo, ¿no? E estar aí do lado dela como
claro que non é un amigo, evidentemente os pacientes non son amigos, mas aquí entra en jogo tamén nas habilidades humanas que nós tenemos, ¿no? E eso, ¿no? Ao final da vida un acompañamento pasa por transmitir que temos tempo para ficar con ele, que non vamos correndo ao domicilio a facer a BD e vou embora porque teño fome e ao acabar mi horario de almozo e non, que temos tempo para ficar con ele, que podemos facilitar o diálogo con ele, con súa doença, con seus medos, con súas preocupaciones. Eles ten moitos medos, as persoas que están muriendo ten moito medo, normal. Que vamos a atender súas necesidades tamén espirituais, moito importante, que vamos a normalizar a expresión de súas a permitir normalizar a expresión de súas emoções e, en fin, un pouco vamos a intentar que o final da súa vida sella mellor, non sella tan dolorosa, non sella tan difícil. E acabo.